Actividade frenética na lonxa de Testal no inicio da campaña marisqueira de Noia. Máis de 1.500 mariscadores, moitos deles procedentes de outras rías, participaron nesta xornada de apertura, na que constataron o bo estado das concesións. Boas impresións no primeiro día de campaña marisqueira en Noia, algo de ameixa e moito berberecho, o que augura unha boa campaña nas futuras xornadas. Os mariscadores da flote dispoñían tan só dunha hora para apañar o tope de 30 kilos de berberecho e 5 de ameixa, tempo suficiente dada a abundancia de recurso que soe ser habitual nestas primeiras xornadas. Bueno, bastante ben, de berberecho, mete bastante berberecho, de momento non topamos moita ameixa, pero bueno, estamos contentos. O tamaño é aceptable, e de momento ben, a ver se é unha boa campaña. Unha hora chegou ben para coller os topes, bastante ben. Collemos os cupos ben, bueno, ao xusto, o tamaño é bo, e a ver os próximos días que tal. Por hora ben, a ameixa pouca, onde vemos o berberecho ali na misela, pero a ameixa pouca. Satisfacción tamén entre os mariscadores a pé que puideron faenar entre as 7 da mañá e as 11:30 para facerse cos 20 kilos de tope de berberecho e outros 5 de ameixa. En canto ao tamaño, destacou o berberecho de segunda e de terceira, aínda que dependendo das zonas houbo quen tivo máis ou menos sorte. Hai, só que é bastante pequeneiro. É pequeno? Sí, ali onde caemos, sí. Bueno, non hai o que había os outros anos, pero bueno, tampouco nos queixamos. É algo pequeno, pero mañá mellor. A ver, na zona onde estuvemos nós hoxe, pois xa ves o tamaño, non é que sea do mellor, pero bueno, está moi cheo, vai a pesar e esperemos que os precios nos acompañen. Bastante bo, sí, dentro do que cabe, non é como outros anos de tamaño, pero é polo tempo que lleveu, non lle choveu o suficiente como para... Pero bueno, é bastante bo, Esta é a segunda e a terceira, primeira pouco hai agora. A pesar deste bo arranque, os mariscadores prefiren ser cautos á hora de vaticinar o futuro da campaña, xa que é habitual a abundancia de marisco nas primeiras xornadas. O primeiro día ben, pero xa se sabe, o primeiro día sempre mellor. A ver como ven o resto da campaña, se non hai ningún problema. Pero bueno, para ser o primeiro día non temos queixa. Parece que ben, pero o primeiro día nunca se sabe realmente o que hai, ou o que vamos a coller, ou os precios como van a acompañar. O primeiro día é así un pouco a aventura de día, sabe lo que ocurre. Todos coinciden en que serán os prezos os que determinen a evolución da campaña. Agora ver o precio, que é o que marca o ritmo da campaña, se a campaña é boa ou mala. Dende a directiva do Pósito confían en superar os 10,5 millóns de facturación do pasado exercicio.